O Bloque Nacionalista Galego vai desenvolver nesta legislatura unha oposición moi firme, moi contundente ao Partido Popular, oposición que imos acompañar da presentación de propostas alternativas, propostas claras, propostas que marquen un claro cambio de rumbo na línea que se vén de explicar e que demostre que outras políticas son posíveis, que é total e absolutamente falso o discurso do Partido Popular de que as políticas imperantes son as únicas posibles. En ese sentido, vamos a conceder unha especial atención á permanente interrelación entre o traballo parlamentar e o traballo coa sociedade, o traballo na base da sociedade. O Bloque Nacionalista Galego vai esforzarse permanentemente en elevar a voz da rúa o Parlamento Galego e en elevar o Parlamento á rúa, conectando o noso traballo parlamentar cos movimentos sociais, cas loitas sociais, cas demandas de amplos sectores da sociedade. E fixámonos, por tanto, tamén como obxectivo que nesta legislatura o Parlamento Galego sexa a institución central da vida política en Galiza, da vida democrática e, polo tanto, pular pola súa vitalización. E para iso é imprescindível que no Parlamento Galego se respeite o pluralismo real existente na Cámara. Anuncio vos xa de que vimos de cursar unha carta dirixida aos portavoces dos outros grupos parlamentares e que temos a vontade esta mesma semana de iniciar conversas cos portavoces dos outros grupos parlamentares de cara a explorar a posibilidade de chegar a acordos na composición dos órganos da Cámara e en particular dos órganos rectores da mesa do Parlamento Galego e das mesas das distintas comisións, cunha finalidade: revitalizar o Parlamento Galego, que sexa a institución central que ten que ser da vida política galega, o cal debe de pasar polo respeito escrupuloso ao pluralismo existente nesta Cámara. Nas eleccións que se ven de celebrar o pasado 21 de outubro, resultou un Parlamento cunha composición máis plural e, ademais, resultou un Parlamento cunha menor preponderancia do bipartidismo, da suma entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego considera que é fundamental, en congruencia con este mandato das urnas, que non exista a tentación por parte dos dous grupos parlamentares principais desta Cámara de ir a unha conformación bipartidista da mesa do Parlamento e da mesa das distintas comisións. Non sería respeitoso co carácter plural deste Parlamento, non sería respeitoso, polo tanto, ca menor preponderancia do bipartidismo, e incidiría nun problema grave como é a crise que está sufrindo o sistema representativo. Nese sentido, estamos dispostos a dialogar e a explorar a posibilidade de chegar a acordos sin propostas pechadas. O Bloque Nacionalista Galego vai a trasladar ao resto dos grupos parlamentares dúas posibilidades. Unha posibilidade que, para vitalizar o Parlamento Galego, para respeitar o pluralismo, o Partido Popular renuncie a trasladar mecánicamente a maioría absoluta con que conta na Cámara a composición das mesas, polo tanto, unha posibilidade e unha mesa do Parlamento Galego composta por dous membros do Grupo Popular, un membro do Grupo Socialista, un membro do Grupo da Alternativa Galega de Esquerdas e un membro do Grupo Parlamentar do BNG. Outra posibilidade, se o Partido Popular se obstina en trasladar a maioría absoluta con que conta na Cámara a composición da mesa do Parlamento Galego, é unha mesa coa seguinte composición: tres membros do Grupo Popular, un membro do Grupo Socialista e un quinto membro a repartir entre os 4 anos de legislatura entre a Alternativa Galega de Esquerdas e o Bloque Nacionalista Galego, de xeito directamente proporcional á representación coa que estes grupos parlamentares contan no hemiciclo. Polo tanto, é unha proposta que ten como finalidade o respeito ao pluralismo, é unha proposta que non está pensada única e exclusivamente en función dos intereses do Bloque Nacionalista Galego,
por lexítimos que sexan, sino que, ante todo, o que busca é garantir que todos os grupos parlamentares teñan presencia na mesa. En ese sentido, unha proposta que comprende ao conxunto dos grupos parlamentares e unha proposta avalada pola nosa práctica. O Bloque Nacionalista Galego, mesmo cando coa forza dos seus votos tiña a capacidade de excluir de facto a outros grupos parlamentares da integración na mesa, nunca o practicou, porque nós sempre acreditamos no respeito ao pluralismo e na necesidade de que este pluralismo teña reflexo nos órganos reitores da Cámara. Con este aval, polo tanto, imos trasladar esta proposta ao resto dos grupos parlamentares e imos iniciar conversas ao respeito.